a festa do Botelo é un día antes que o ano pasado, e cando é así, pois ou anunciamos a unha semana vista ou fin de semana, un día, claro, unha fin de semana, unha semana claro, completa. Unha semana si completa. non a xente non se igual non se entera, non? Se esperamos o mércores que ven. Pois nada, como vos digo, o que vos traemos hoxe é esa 24 edición da Festa do Botelo, que ven cargada de moitas actividades e de moitas propostas que levamos xa case un ano preparando. A imaxe desta festa será este ano a imaxe da boteleira, que como ben dixestes nada máis ver o cartel é unha obra de Lola do Porto, que a verdade eu creo que quedou como moi colorida e é como capta moi ben o que é o botelo, non? E esa persoa que era encargada de encher o botelo, porque non todo o mundo podía encher o botelo, porque se o estómago se rompía, tiña que ser unha persoa que tivese pericia e que estivese acostumada. Pois iso é o que intentamos transmitir con este cartel: tradición e coidado, non? E excelencia, que é o que rodea a esta nosa festa do Botelo.